Xa que logo, agora, de seguido, presento-vos, dou a quenda a Jorge Lorenzo, de Ourense Mellor. Saúde e terra, Jorge. Bo día, Xavier. Hoxe, día 30 de xaneiro deste ano 2021, vai a Paradoxo festexar o 5º aniversario do nacemento de Castelao, unha das personalidades máis do movimento galeguista. Digo contradición aparente cando estás a peor década por nos enfrontamos a do noso idioma. Abramos os ollos, que, como ben dicía Castelao, a lingua mantense grazas ás persoas que a falamos, a escribimos e a loitamos. Unha persoa galegofalante cada día vive situacións de desprestixio cara a fala, dende a mesma administración ata calquera rede social a que temos acceso. A alerta lingüística ven dende lonxe. De nada vale cos autores como nomeado Castelao, Rosalía de Castro, Curros Enríquez ou Pontal convertesen o galego en lingua literaria e elevasen a un máximo esplendor. Se no ano 2013, Carlos Callón escandalizábase porque o galego non existe no 96% dos colexios das cidades de Galicia. O fin, co paso dos anos, deime de conta de que os caciques son parásitos dun sistema de pura apariencia democrática e que vale máis unha terra con árbores nos montes que un estado con ouro nos bancos. Castelao tiña razón.